Pode a emenda que se propón é sustituir a proposta do acordo anterior por esta, que sería: o Concello de Lousame dirixirá á Deputación Provincial da Coruña a petición dunha subvención nominativa para afrontar este investimento, a renovación do céspede do campo de fútbol de Cabaneta. Vale. Votos a favor? Da emenda e da moción emendada. Unanimidade. Ben. Non hai ninguna moción de urxencia máis. Ben, parte de control, o punto número 9, é a dación de contas das resolucións da alcaldía da 30/2025 a 139/2025. O punto número 10 é a dación de contas dos acordos adoptados pola Xunta de Goberno Local na sesión 13/3 de 2025. O punto número 11 é a dación de contas do expediente de aprobación da licitación do orzamento 2024. O punto número 12, dación de conta dos informes de intervención relativos á estabilidade orzamentaria. E o punto número 13, dación de conta da renuncia a desempeñar o cargo de alcaldesa en réxime de dedicación exclusiva. E depois pasamos a robos e preguntas. Xa viron a súa pregunta. Robos e preguntas. Eu quería saber cando, por petición de algunos vecinos de Frime, quería saber cando vai chegar a fibra, a Millón, a Frime, a Ardeleiros. A ver, vostedes saben, e os veciños de Frime terei que repetir, porque parece ser que non chegou, que hai un convenio firmado, este Concello se acolleu a él para prestar todos os postes de electricidade de suministro eléctrico municipais, e tamén se falou con Telefónica e con Unión Fenosa para que lle cedan para poder pasar. Hai sitios en que xa hai fibra e ni siquiera teñen solicitado os usuarios. Houve unha primeira parroquia, non toda a parroquia, parte dela, que si lle foron pola casa as compañías que colocan diferentes, que colocan, eles fixeron a instalación e foronse chamando a quen podía despois facerlle a instalación. Hai sitios que son máis complicados. Sei que en Frime unha van a facer dende Rianxo, outra van a facer dende Boiro, e xa informei. A parte que de Millón, Cabanariza, mirar desde, porque Boiro quedaría ao lago xa, a parte de Zaramagoso e todo o que limita máis próximo ao Rianxo e aí. Hai outros sitios que non son de Frime que fan falta 16 postes. Levo traballando con eso, pero están retrasándose. Volveremos a ter, pedirei unha reunión, xa lle dixe a quen ten que pedir a que a pida, ten que ser sí ou sí, se non é igual rompemos o convenio. Pero 16 postes, dende Viracova a Vilar de Recova. Porque non hai. E hai outros sitios en que hai fibra en que non se está usando. Veciños meus, Tampouco non deixan conectar a calquera compañía. A moitas. A moitas, Algúas que eu ni siquiera... Pero escoita todas. Escoita todas, que chegan. Eu sei que en Tañara foron polas portas moitísimas, porque mo dixeron os veciños. Moitísimas. E cada un colleu que quixo, Por diante do folleto poñía unha cousa e por detrás poñía outra con 2 anos de permanencia. Bueno, pero iso teño que analizar, eu tamén tuve que analizar a miña. E a mí sí que me puxo, chamei ao que teño contratado, e ni siquiera mirei outra e colocou unha. Eu non. E agora quero poñer outro punto, me van a cobrar, pero bueno, xa o sei. De feito, a empresa que teño internet, tamén facía unha oferta e dixen, que eu seguía como estaba, mentres que non me deixaban colocar a compañía a que eu traballo. Pero que non che deixa? Non pode, non teñen acceso. Hai compañías que non teñen acceso a esa fibra. Tesme que dicir cales, para que eu poda, na reunión que teño que ter con rede aberta, que podes poñerlo. Vale. Digo ahora no pleno ou non, mucho despois? vimo despois, eu teño dato. É máis, te chamo a reunión.
sin ningún problema. Non sei se se arreglou a agua do local social da Escavia. Sí, ca colaboración do veciño que é o que pedía. Non está definitiva, é dicir, compramos o tubo, se colocou sin enterrar e se enterrará cando se poda. Estamos como un obrero. O capataz está operado dende onte dunha apendicitis. Estamos a punto de contratar agora na próxima semana, supoño, non? Más menos. O tempo que debe contratar a alguén máis, pero estamos, e logo hai que quitar tamén sacar unha praza e todo o demais. Falando da cuadrilla de obras, vamos seguir moito tempo con un operario só? Acabo de explicar. Porque xa levamos tempo con un operario solo e creo que un concello como a nós, con un operario solo... Totalmente de acordo contigo. Digo eu, se temos pensado contratar alguén ou... Acabo de dicilo. Que hai dúas, as que salen do APROL da Xunta, a que sale agora do PEL da Diputación, máis unhas prazas que temos que sacar, dunha que se non podemos perder, non o vamos a facer, que é de alguén que se xubilou. Entón, esa plaza hai que sacar e cubrir. E non é fácil, Están vindo empresas a pedirnos obreros. Non hai xente para traballar. En moitos sectores, a construcción é un. Hai unha fonte en San Xusto que ten falta unha varanda. Sí. Non sei se teñen pensado en breve ou... Co permiso de patrimonio. Non sei que lle pasou con ese permiso, que non, é o único que temos en responsable, se fai moito tempo. Hai que volver a mandar e poñela. Queria facer unha pregunta sobre o saneamento da Rivas e Millón. Si entra na idea do Concello dotarlos de saneamento ou... A idea do Concello é dotar de saneamento a todo o mundo. Se dixo medios... Eso sí que me chegou por WhatsApp. Que o fixera, como non me fixo neso, ni non teño en conta para gobernar, pois tampouco quero recordar. Pero viña a decir que eu dixera unha barbaridade. Mira que casualidade. Que aos 2 días de ver eso nos medios, sale unha convocatoria. A que non podemos acudir, e lle digo por qué. Na que se di que hai para núcleos de menos de varios, hai 3 tramos, non? Non poderíamos acollernos nunha máis pequeno, pero nese caso, pero si o seguinte, porque agora en Cairo vaise nun dos proxectos que se presentou, que non vou renunciar a él, ao post, é o interior da aldea que está feito unha portería de paso poñer a tubería do saneamento. Pero esa convocatoria sale e non nos podemos acoller, porque colocar unha depuradora para ese número de vivendas e 2 máis, ou así, ten un nome, pero non recordo agora como a convoca, vale? Pero ten que ser finalista, é dicir, que cando pidamos a subvención, teñamos que ter aprobado o proxecto que presentamos a Diputación, de todo o saneamento, a tubería de saneamento, e tamén a condución a depuradora. Chamai personalmente, chamou tamén un técnico do Concello, non podíamos acollernos porque toda inteira non nacemos. Non nacemos para cando, porque ten que ser cando se solicita. Temos que decir que, non, hasta que teñamos a resolución, non nacemos. Non se pode pedir. Do Braga, sí, pero non era ninguna hotelería que se me ocurría, non sabía nada que iban a sacar iso. Algún rogo máis? Sí. Arriba se... Claro, temos... Sí, temos, pero este ano non vai. Aí sabe que vai o de Gandarela e non sei que outra continuación, bueno, toda a tubería do interior de Cairo e Aranxos. Que xa pode mirar tamén, se quere, en contabilidade que se destina a temas de saneamento. Referente a barbaridade que dixo que alguén dixera, pode... Como? Que a barbaridade é a miña, según esta persona. Pero dixo alguén dos que está aquí? Sí. E teno que saber, porque se non hai que ir, se o di e non sabe que o dixo, ten un problema. É que é o... Pero da igual, que máis dá? Eso xa pasou.
Da igual, como comprenderá, non vou a poñer a brúxula do meu traballo, do noso traballo en xeral, por unha noticia, porque non me dá tempo, non me dá vida para todo eso. Pero eso salió en medios de comunicación? Tuvo que salir porque ali estaba. Non se preocupe, esas cousas pasan. Hai as peores. Hai cousas, digo que xa lle dixen algunha, hai cousas peores que iso. Mas logo se preguntas. Hai un bache en as Selles, arriba das Selles. Sí. Ali botouse un riago a unha carretera, pero hai dous baches grandes. É máis claro, porque non sei... se lle contase, ir en Berrimes, mandei bachar, porque hai unha subida terrible. Aos 2 días chámanme que pasaron os tractores de monte e que levantaron, cando estaba mollado, por iso non queren ir a traballar cando está mollado, e levantaron todo o que botaran aí. Volver aí, volver a botar, e xa non queren botar asfalto. Meteron grava, meteron un pouco de zaora no fondo, e esperar a que mellore o tempo. E ora están, onde están agora? Están en CES, e despois irán a outros sitios que hai que ir. Non sei cal é o organigrama que eles teñen para ir, pero teñen a lista dos que teñen que bachar. O ano pasado tiñase para executar unha obra de Villacova de Sende, creo que era de Riego, se mal non recordo. Sí, pero ve que hai complementario, que hai algunhas medidas e que hai outras que ainda non están. Pero esa xa estaba aprobada para executar o ano pasado. Sí. Home, mire, recupere a información. Este ano non se aprobara. Esa aprobouse xa... Recupere a información, recupere. Aparte, pode ir ao xunto do técnico que está aí na entrada, que ten un mestre con esas obras. Eu era por si van limpar as cunetas ou... Estamos limpando moitas cunetas, e limparás hasta que se poda parar. Non desbrozar, limpalas. Como? Non desbrozar, limpalas. Non estou falando de desbrozar. Porque o outro día, non hai moito tempo, pasei eu por esa carretera e corría máis agua pola carretera que polas cunetas. E o peor de todo é que casi todas. E aguas cortadas para que non vayan para certos sitios, tamén, pois a mañán estaba vostede, cando veo un veciño. Vale, xa veo que dixo. Vale. Non queremos que nos vaya para ali, entón botámola para a carretera e destroza a carretera. E iso moitos sitios do concello. Se quer un día lle dou a relación. A senda que vai de Berrimes a Figueira, pola información que eu teño de xente que vai por ali, ten falta de balizar. Ten falta de moitas cousas. Usted sabe que se levou todo a xenta. Mire, árboles caídos. Haberá que poñerlle algo para cortar o paso ou algo. Tuvo que ver, sí. Tuvo que ver facturas xa por aí, cortouse o primeiro tramo, veu outro temporal, volveu a tirar un montón de árboles, están para sacar. Cortáronse algúns e outros están para cortar. E en Brandia xa non lle digo, hai que entrar por a finca dun particular, levouse o asador, levouse un montón de... Vaise balizar para que non pase nadie ou... Vaise balizar, hai que balizar, pero sobre todo hai que solucionar para que poda pasar. Esa é a pregunta. Non, que se vai a arreglar. E se hai que balizar, o balizamos antes, non hai ningún tipo de problema. Por lo menos para que non haxa risco de caída. Pero balizar, que quer dicir? Balizar é que a xente non poda acceder. É a zona de pescadores, non lle podes prohibir o paso. Pero haberá que poñer algo para... Hai unhas señales de riesgo de caídas. Pois cando cae unha bicicleta ao río, depois botamos a má a cabeza. A xente vai pescar. Vale. E non lle podes prohibir o paso. Moi ben. Está moi ben todo iso. Non podes. Agora que estamos en temporada de pesca, pregúntalle se podes cortar. Quería preguntar sobre o ponto limpo móvil. Sí, que me quere preguntar? Vamos a pedimos o Concello de Rois. Sí, eso sei, porque eu teño a mí chegou má información da... Pero si está publicada na nosa página, está en todos os sitios, son transparencia absoluta. Pídese, publícase inmediatamente. Ahora, hai que esperar que conceda, e logo temos que organizar. E como vai funcionar? Pois deixando, a ver que subvención nos ven, a que vehículo podemos acceder, deixalas nunha parroquia, nesa parroquia que aporte, recollela, para a seguinte semana a outra, temos que organizar entre os dous concellos, que ainda está sin facer iso. Que tempos vai estar en cada sitio, vale? E logo, que estou de acordo ca
funcionaria de ali. Antes dixen yo ao alcalde, e logo puxenme en contacto ca persona de Rois que leva todas estas cousas. E vamos a organizar a mellor maneira posible, pero antes temos que saber o que nos concede. Sabes, que non vai a ser que nos conceda unha cantidad que non chega para que haxa que aportar moitísimo do Concello, e non se pode aportar a todo, señor. Ojalá. E a máis. E outras que non estamos podendo acudir por culpa de interferencias que existen neste Concello moitas e continuas, en varios campos. Seguimos. Vale, hai malestar pola obra de Guillén de algúns veciños porque quedou a entrada das fincas de a desnivel e queríamos saber se se vai a solucionar. Que fincas? Pois alguna finca. Non, teño que saber cal, porque eu sei cales arreglamos e pois cales non. algún día, cando queres pasar. É que non vou dicir aquí nomes de persoas. Mira, cando hai, pero sabe a que altura está, hai, cando hai unha obra, vou moitos a eses sitios. Da igual que sea Guiende, que sea Beixón, que sea Vilar de Recunco, dame igual. E quero saber cal, sei que había algo de fai moitísimo tempo que o tubo estaba colocado moi superficialmente e a carretera queda máis baixa que o tubo. Hubo que arreglar aí ese arreglón, que é diante da casa de un señor de ali, que non digo o nome, pero que dá para arriba a Guiende e dá para baixo. Non sei se se dá conta. Incluso na obra ten que van a reformarla porque van a reformar a obra porque corre auga por medio do camiño, están nos informando dos veciños. Mira, vamos a ver, é que non quero, igual que vostede non quere falar de terceras persoas, eu tampouco vou a facer. Estuve ali, justamente nese punto, así de veces. Pedían que se lles faltara un vial privado, xusto de frente a esa. Se puxeron recollida de pluviais ao longo de todo o camiño. Foi vostede co contratista esta semana. Pero é que eu sei perfectamente, porque sei desde o inicio hasta o final da obra. Non estou inventando. Se pideu que lle fixeran unhas escalairiñas para subir a non sei onde. A veces é mellor facelas que se lle fixeran os pasos para que pudera acceder. Todos son maiores do proxecto. As empresas, cando aceptan un proxecto, aceptan algún precio, o que non podes exixirlle a outras cousas é a agua. Como está recollida? Vai facer un corte, unha pequena mellora, que do contratista de facelo, cando veña a facer a obra que caen noutro sitio, xa se comunicou aos veciños dali. Non, solamente un. Fala do outro. Non, fala dese. Aseguro que sí, pero iso era unha tontería, cousas que falades despois entre os dous. E tamén, bueno, ali tamén hai como se fora un pouco pero de lavar, pero non é, se se vai a arreglar, porque se segunda vez que se dixo que se iba a arreglar. O mismo sitio, a mesma persona. Tamén se comunicou que se iba a actuar. Esa mellora se fixo a marxe do proxecto. E se vostede fora antes da xente, pero ten aquí unha compañera de corporación que lle pode informar, eso era, non vou a calificar. Se limpou, se cortou ali unha árbore que había, se deixou como estaba. Ora, se queren, a auga aí, nese pozo, non ven por arriba, senón que nace do chan. Ti non podes facer subir a auga de onde nace, por vasos comunicantes sube, pero nese espacio xa se intentou, viñeron xente que traballan aguas e digo, non, hai que limpalo como está, manterlo así, telo decente, que se poda coller a auga, pero non se pode facer máis. E a mellora nesa aldea creo que é evidente e seguirá facendo se non se pode. Vale, a preguntar, pero non fora en pleno, pero a antena, non volvemos a falar co veciño, non sei se xa está funcionando ou non, que quedará en chamado. E non chamou. Non me chamou. Pois que xe responde. Que antena falamos? Home, da de Barro. De Barro falar que a empresa está pendiente, que estou esperando. Pero que lles pasa? Parece ser que tamén non era solamente que non lle daba cobertura a outra xente, sino que tamén se estaba mal que non lle daba cobertura a mesma empresa. Nin a eles mesmos? Non de Vodafone. Vale. Pide entrevista con a consellería que corresponde. Que? Sí, con Antega. Sí, con Antega.
tema ese, urxente. Dame igual pola tarde que pola mañá. Bueno, despois, o día do 8M, o do 8 de marzo, fomos a un acto, a verdad que estuvo bastante ben. Sempre está ben. Pero, cando se nos comunicou o acto, nos pensábamos que era un acto cerrado para o Concello, mas para o Instituto. Era así, non? Era para o colexio, para o Bueno, de Castro, sí. Pero, bueno, para a xente da ESO e para o Concello. Era para o centro educativo. A ver, nós non eliximos o alumnado. Non é por iso. Por que a pregunta? Porque, a ver, como eu aí acudín como concelleiro do Benega, pero podría estar acompañado polo meu responsable local, que hoxe está aquí sentado no público, como foi outra persoa da base executiva. Entón, que non vou dar o nome, pero foi unha persoa... Sí, eu non fui, por exemplo. Claro, entón, se é un acto do Concello... Eu vou sempre. Se é un acto aberto aos partidos políticos, non é o mismo que se xa un acto aberto para todo o mundo, porque nós, por exemplo, cando é aberto para todo o mundo, a nosa asamblea sí que ven representantes dela. Entón, pois, para a próxima vez, se vai ser tamén aberto ese acto para as executivas, digamos, dos partidos políticos, pues tamén me gustaría saber. No, Silvia, contesta. Sí. Vale. Vamos a ver. Aquí se fixo todos os anos, e algunha persona que está aquí ve, todos os anos. E se facía unha actividade aquí diante, que a facían os alumnos, vale? E logo, pois, eu me dixía eles tal, e logo se leio o manifesto Silvia, e eu non, se veñen os da farmacia, porque están aí ao lado, ou veñen os do centro de saúde, nós non vamos a impedir que veñan, todo o contrario. Agora, eso de hai que invitar a todo o partido, invitamos a corporación, como vamos a facer sempre, e... Non é este caso, Teresa. Pero este caso é menor ainda, porque ojalá houvese moitísima máis xente. Xa, pero este caso era o centro educativo ca corporación municipal. E había xente que non era da corporación municipal ali. Isto que decir? Unha persoa, xa. Madre mía. É que traballou no centro educativo durante un tempo, que non xa non traballa. Claro, que a nós, sabes, tamén nos gustaría porque acudimos sempre que estuvo, que se fixo aquí fora, sempre acudimos. A persoa Cundino está aí e sempre acudeu en calidade de responsable local e acompañando. Entón, sorprendeume que... Pero vostede cree que vai a ese acto acompañado de que sea, que lle van a decir algo? Non é dicir, pero son se vostede non lle quixo ou non se despistou, que é lícito que se despiste, como todos, de avisarle, bueno, vale, ora, que vaya María, que vaya esa persona. Era un acto da corporación co centro, non era un acto aberto. Sí, é claro tamén, que o centro, dentro da organización escolar, depois de falar co claustro, co profesorado que teña cada curso, elixe uns cursos para ir. Ou os que estén traballando nesa actividade. Sí, eu tamén. Sí, non sei se é unha compañera mía. Non, é mía. É nosa. A ver, non se invitouse ao centro, aos estudiantes do centro, á corporación. Ela, pois, estaba ali, pois, non lle vai a ver. A ver, que non hai que pedir disculpas, é verdade. Ela traballou no colexio e estaba na Casa da Cultura, pois, traballando, porque ela, sabes que é a presidenta dunha asociación, traballa un montón, a verdade, no Concello de Lousame, estaba traballando en ese momento, estaba reunida, e estaba abaixo e ela... Estaba nese edificio, veu alto, incorporouse, e eu non estaba, é dicir, ni siquiera estaba traballando arriba e está. Unha compañeira que non está aquí que non forma parte da corporación tamén veu, eu entendín que podía vir. É que entendí en ningún momento. Pero baixo só veu a nos. Pois non me acordaba da dos aí tampouco, senón tamén o diría. A ver, é que as butacas hasta son as butacas que son contando os anos. Nos chamou e chamou que era un acto cerrado a corporación e co centro, por iso eu non di... Poñía cerrado? Non poñía cerrado, pero non se mandou invitación. Bueno, a mí chamou me escribir por teléfono, non se mandou invitación. E dixme, hai un centro educativo con
coa corporación municipal, vai a ser na Casa de Cultura este ano, etc. Por iso eu non lle dixen a ninguén do meu partido político. É que xa non había sitio, Anxo, son un número de butacas limitado, eu contei os estudiantes, contei os membros da corporación e non había máis sitio. De feito, houve que poñer algunha silla polo pasillo, 4 sillas ou 3 sillas houve que poñer. Entonces non podía ser aberto a máis xente. Que pasa? Que esta persona, A ver, esta persona non se propiou, non? Esta persona estaba ali e ela está involucrada en todo o concello, é certo, traballa un montón, estaba traballando en ese momento e embarcouse, o sea, entrou, non, nada máis que eso. Non é que se invitara a ela expresamente para ir a ese acto. Non sei, non? Que tipo? Ah, Ignacio. Sí, por eso. Non vou entrar en máis, eso creo que está agotado o tema, que está clarificado. Despois, tiñamos pendiente unha visita ca presidencia da Real Academia Galega, non sei se... Ca presidente, perdón. Ca presidencia da Real Academia Galega, non sei se... Ainda está sin conceder. Tan pronto a teña, xa vos lo comunico. Vale. Despois, bueno, hai un punto que non pudo vir neste pleno, que é o do inventario de bens. Bueno, no acordo pon que a exposición pública vai ser dun mes. A nós queremos que se quede constancia aquí, queremos que sexa máis dun mes. Pero xa vai ser. Que pon, no documento pon que vai ser un mes de exposición pública. A ver. Agora mesmo está a disposición de todos vostedes ese documento. Porque, como se despachaba coa secretaría, dixen que por que non se pudo colgar? Porque, prefiero que yo explicara porque lle vai a creer. Porque o que pasou, o que sucedeu con ese expediente. No, pero non vamos falando de iso. Sí, pero sí. Permítame que yo, porque hai público, e pode pensar que o retiramos de aquí porque se non santo yo, non. Non se pudo poñer a disposición no portal de cargos electos porque o arquivo que remitiu a empresa redactora pesaba moitísimo. Digamos que o xestor documental TEDEC permitiu incorporar eses arquivos firmados, pero logo non permitía nin poñeros a disposición, nin publicar, nin facer nada. Entón, puxen varias incidencias a ver como se podía solucionar, pero foi imposible técnicamente. Entón, ao final, a empresa que tivo que facer foi fraccionar o documento, non recordar exactamente en cantos arquivos, en 80 ou máis ou menos, de que cada un non pode pesar máis de 20 megas para poder tramitarse. Entón, iso non estivo listo hasta o luns pola mañán, o luns desta semana, que era o día da comisión, entonces retirouse do día. Sí, pero deixouse publicado. Sí, está publicado. O cal está publicado. Pero está publicado para os concelleiros. Xa, pero poden Pero mirar. que eu non estou falando disso, eu estou falando que o período de exposición pública, unha vez que este aprobado, é de 30 días. E a nós parecenos que é moi pouco tempo, 30 días, porque un documento largo e tedioso para calquera vecino que teña que mirar se ten que hacer unha reclamación, etc. Co cal nós solicitamos que o tempo de exposición pública sexa máis grande. Sabe por que decidimos poñer ese tempo? Alargamos, non ten problema. Porque estamos tendo moitísimos problemas para poder acceder ás subvencións. Porque agora non é como antes. Agora a Secretaría ten que certificar que iso é público. E para certificarlo ten que haber un informe de urbanismo que diga que iso é público. Se non consta en ningún sitio, como tantos deste concello, hai que renunciar á subvención. E tuvemos que renunciar a unha. Entón, hai que agilizalo. É un documento tedioso para facelo, para repasalo. Fun a Santiago personalmente co técnico do urbanismo moitas veces, para falar co técnico dali. Hubo que modificar, hubo que volver a meter, hubo que sacar cousas. Sí, eu... Cantos meses queres, señor Mulero? Home, pois eu creo que... E despois, cando se perde a subvención, non me diga nada. Eu creo que mínimo un período de 2 meses, como mínimo de 60 días, eso tiña que estar para facer as reclamacións oportunas, porque eu creo que é un documento que aceptada que a nos costa, eu creo que a xente tamén lle vai costar, e ten que buscar ao mellor asociacións ou quen sexa, ten que buscar a xente que lle paga as reclamacións oportunas. Entón, en 30 días eu creo que non lle dá tempo eso, pero pasas eu dixenlle cal era a razón, porque o sea, despachamos a secretaria interventora e eu fun que dixen un mes, porque senón xa estamos en tal outro mes, estamos en tal, e non se aproba outra vez, van a salir as convocatorias das de ano que ven, e vamos a estar
no mismo problema que a propiedade.